Xa falta pouco tempo para que cheguen as nosas maxestades do Oriente e os nenos de toda Galicia apuran estas últimas horas para portarse ben, porque todos queren recibir regalos. Pero claro, hai algún que igual se porta un chisquiño mal e o día 6 pola mañá recibe carbón. E nós estamos aquí con Rocío, que é blogueira, cociñeira e ademais colaboradora dos Reis Magos. É a mala da película. Pois sí, a min tócame preparar os paquetiños sorpresa. Mira, é moi sinxelo, necesitamos azucre e auga para facer un almíbar. E despois necesitamos clara de ovo, azúcar glas, unhas gotiñas de limón ou de vainilla, o que máis nos guste, e os colorantes. E nada máis. Empezamos a facer a glasa, que é o que realmente nos vai a formar o carbón. Entonces nada, simplemente misturamos ben a clara de ovo co azúcar glas e unhas gotiñas de limón. Isto temos que empezar a remexer hasta que nos quede unha mezcla blanca todo. Aquí temos a nosa glasa feita xa, esta textura que ten, e agora vamos a botar o cor. Neste caso vamos usar cor negro. E onde podemos conseguir estes tintes? En centros de repostería, pero xa nos supermercados temos laranxa, temos vermello. Agora que temos a glasa vamos facelo o almíbar. Collemos auga, máis o azucre e botámolo nunha tixola. Ten que ser alta. É moi importante remexer para que non se nos faga un caramelo. Ten que chegar a 126 grados, o que lle chaman punto de bola en cociña. Que sería este aparatiño que temos aquí? Pois ese é un termómetro de cociña e aí vamos a controlar que chegue aos 126. A ver se este almíbar ten fiebre ou non. Como ves, seguimos remexendo para que non se nos forme caramelo. Nada, xa está chegando, faltanos un gradiño. Si, é importante que pase de 126. Xa está, perfecto. Xa nos pasamos. Retiramos do fogo. E agora vamos a botar a glasa. E agora é importante remexer. Vedes que agora empeza a espumar, empeza a subir. Temos sempre unha caixa de cartón, un molde con un papel. Isto é como un volcán. E cando sube, rapidamente, o volcamos aquí. Iso de que faga que suba e baixe é para que nos colla aire polo medio e nos formen esos buraquiños que ten o carbón. Pois xa sabedes, nenos, hai que se portar ben para non facer traballar a Rocío esta fin de semana moito. Sí, eu quero traballar pouquiño, ainda que hai bastante uns nenos aí, esperemos que minguen, non aumenten estes días os nenos que van a levar carbón. Hai que baixar esa lista negra. Sí, por favor.